Boa tarde, benvidos á clausura desta Asamblea Nacional Constituinte da nova organización do Estudantado Galego, que finalmente levará o nome de Liga Estudantil Galega. A nova organización ten dous eixos vertebradores moi básicos e que defenderemos en todo momento porque son o noso horizonte estratégico. Nós defendemos o nacionalismo soberanista. Entendemos este como aquel que, ademais do reconhecemento de Galiza como nación, defende os dereitos que dese reconhecemento se derivan e defende o exercicio deses dereitos. Nós temos dereito a plena soberanía nacional e nós, tal como aprobamos hoxe nestas teses, temos dereito, se así o decidimos como povo, á independencia nacional. O noso outro eixo vertebrador é a esquerda transformadora. Nós non podemos concebir ningún ensino galego realmente transformador, ninguna sociedade galega realmente transformada, se non partimos da asunción plena do coñecemento de que no noso país existe unha dinámica de loita de clases, de que o noso país está inserido non só nunha dominación nacional, senón que as grandes maiorías sociais do noso povo, as camadas populares da Galiza, están sometidas a unha opresión do tipo de clase, son suxeitos oprimidos baixo todo o sistema capitalista e nós defendemos, polo tanto, a emancipación completa desas cadeas que existen a día de hoxe. Nós defendemos unha sociedade igualitaria, xusta, libre, onde as decisións sexan tomadas por unha maioría social e a democracia non sexa só unha democracia formal, sexa unha democracia real, isto é, unha democracia socialista. Dito cal, paso a ler as resolucións asamblearias que foron aprobadas pola presente Asamblea. Desde a Liga Estudantil Galega traballaremos en todos os eidos pola normalización da lingua galega, como parte do patrimonio cultural da Galiza e símbolo elemental de identidade galega, apostando, ademais, polo monolingüismo social. A nova organización do Estudantado Galego fará unha firme defensa do noso idioma ante as agresións por parte das políticas españolistas, nomeadamente do Partido Popular, materializadas recentemente na aprobación do decreto do plurilingüismo, a maior agresión contra a nosa lingua desde a época franquista. Opoñémonos á lei de convivencia, decidida unilateralmente polo goberno do PP sin consultar os colectivos sociais, que introduce no ensino medio elementos reaccionarios e contrarios á liberdade ideolóxica e política do estudantado, e que atenta de fronte contra a nosa lingua. Desde a Liga Estudantil Galega posicionámonos en contra da Lei de Augas por supor a apropiación e privatización de todas as augas de Galiza fixando un canon para a mesma a maiores do prezo que establecen concellos ou entidades subministradoras. Desde a Liga Estudantil Galega mostramos o noso apoio á manifestación convocada pola CIGA e a maioría sindical vasca que levará a Madrid as reivindicacións do sindicalismo nacionalista de clase en contra das reformas do goberno que van en contra das clases populares e que responden aos intereses únicamente do capital. A Liga Estudantil Galega denuncia a ofensiva do imperialismo español contra a clase traballadora galega. Denunciamos o circo de represión sindical e exigimos a inmediata excarcelación de dous obreiros sindicalistas da Central Unitaria de Traballadores encarcelados na prisión da Lama, Telmo Varela e Miguel Nicolás, pola súa coherencia na defensa dos dereitos e intereses do povo traballador galego. Obreiros á rúa e organización socialista. Valoramos negativamente o incremento da explotación enerxética do planeta, nomeadamente a nuclear, entendendo que a sustentabilidade pasa polo aforro e non polo aumento da produción. Unha resolución sobre a lei de familia. Como ben sabemos, o Goberno da Xunta de Galicia ven de aprobar unha lei de familia que ataca frontalmente os principios ideolóxicos da nosa organización. Como organización antipatriarcal, que loita no día a día pola igualdade social, condenamos todo ataque contra os dereitos das mulleres, toda tentativa que trate de legitimar as estruturas da nosa opresión. Abogamos polos nosos plenos dereitos reproductivos e condenaremos sempre os ataques contra eles. Sen as mulleres non hai revolución.
Nacional da Liga Estudantil Galega resolve solidarizámonos e apoiar o pobo saharaui na luita diaria contra a monarquía de Marruecos para conquerir a independencia do Sáhara Occidental. Desde a Liga Estudantil Galega posicionámonos a favor da loita do pobo mapuche e a prol do seu territorio, lingua, valores, tradicións e relacións humanas, contra o seu exterminio e pola súa libre determinación. A Asamblea Nacional Constituinte da Liga Estudantil Galega resolve mostrar o noso apoio á loita do pobo palestino pola plena soberanía política e contra o terrorismo sionista que o masacra e as complicidades de Estados Unidos e dos Estados Unidos de América, e da Unión Europea. A Asamblea Nacional Constituinte rexeita o ataque contra Libia, que a habitual excusa humanitaria ten como objetivo real controlar os seus recursos enerxéticos e instalar un goberno títere ao servizo das potencias imperialistas. Condenamos a hipocresía de quen di querer defender o povo e non dubida masacralo, o cinismo de quen di apoiar a democracia e sustenta a ditadura sempre que lle convén, e tenta cambiar os gobernos co uso da forza cando non lle son útiles. O pobo libio e o conxunto dos povos árabes teñen direito a construir un futuro de paz, democracia e xustiza social, para o tal imprescindible que se liberen da prepotencia imperialista neocolonial que teima en negarles a súa soberanía. A Asamblea Nacional Constituinte opónse a ilegalización da nova formación política da esquerda de Berchale, Sortu, a que a pesar de cumprir todos os requisitos impostos pola antidemocrática lei de partidos, négase o direito a representar electoralmente un importante sector do pobo vasco. Isto demostra unha vez máis que o Estado español non interesa un escenario de paz e democracia, como demostra o feito de que se manteña ainda viva a tortura, a dispersión dos presos ou a persecución policial a militantes políticos, particularmente contra a mocidade independentista. A nosa organización solidarízase que a loita do pobo vasco os seus esforzos por procurar un novo escenario de paz e democracia que lle abre a porta á súa plena soberanía. Apoiamos os procesos revolucionarios da América Latina que construíron o socialismo nesa parte do mundo e devolven o poder ás maiorías sociais nunha segunda independencia. Cuba, Bolivia, Venezuela, Ecuador, Nicaragua son exemplos ineludibles para toda a esquerda mundial. Reclamamos a fin dos ataques propagandísticos e do bloqueo económico contra Cuba e a súa revolución e o restablecemento da democracia en Honduras. Denunciamos as violacións de dereitos humanos en países títeros do imperialismo como Colombia.